No galego leva dende o mes de abril do ano 2015 a voltas con este proxecto de decreto polo que se pretende ordenar os apartamentos turísticos, as vivendas turísticas e as vivendas de uso turístico e vacacional. En primeiro lugar, quixera aclarar que as dúas primeiras categorías ás que alude este proxecto xa están contempladas na normativa, polo tanto non se incorporan demasiadas novedades a este respecto. Si é unha novedade importante e dende o noso punto de vista interesante que se inclúa unha nova modalidade como son as vivendas de uso turístico, unha modalidade, unha categoría que é preciso ordenar, nos coincidimos na intencionalidade do proxecto de decreto, porque é preciso abordar unha realidade como son o alugueiro de vivendas para uso turístico dende o punto de vista fiscal, dende o punto de vista da seguridade, dende o punto de vista da calidade deste servicio e dende o punto de vista da competitividade, da competencia, pero tamén da igualdade de dereitos, que é fundamental. É certo que estamos nun contexto no que se está a incrementar a tendencia de novas modalidades de economía colaborativa en materia turística. E isto se relaciona directamente con sistemas de intercambio de vivendas vacacionais, con novas figuras de aloxamento e, por que non decilo, coa capacidade que ten a sociedade de autoorganizarse para buscar solucións que melloren as súas economías familiares nun contexto de crise tan agudo como o que vivimos. E aí temos, por exemplo, o caso de Airbnb, onde a xente, a través das redes sociais, se organiza para intercambiar a súa vivenda durante os períodos vacacionais. Creemos que estas iniciativas non deben de ser cercenadas, non deben de ser bloqueadas, non deben de ser impedidas. E por eso nos entendemos que a ordenación do sector turístico en esta materia non debe de ser restrictiva, pero sí debe de ordenar e garantir dereitos, igualdade de dereitos. Por eso entendemos este proxecto de decreto no seu espírito, pero nos creemos que para abordar esta realidade se deben de ter en conta todos os sectores, e non únicamente un, que creo, considero, e é fácil de entender, leendo o propio decreto, parece que foi o que ocurriu. Un proxecto que adolece, dende o noso punto de vista, carece de seguridade xurídica, que non ten en conta as aportacións de todos os axentes, que é difuso, que é confuso e mesmo mellorable dende o punto de vista da técnica xurídica e normativa. Dende o noso punto de vista, hai que advertir dunha cuestión. Nos concordamos con esta iniciativa, pero dende logo a retirada do decreto non debe pasar por un novo proxecto que empeore o que contén o actual, porque nos recoñecemos que en materia de vivendas para uso turístico o proxecto non é restrictivo en sentido estricto. Pode mellorarse, pode escoitarse aos axentes, pero non deberá, polo tanto, empeorarse, que moito me temo que eso tamén podería ocurrir. Polo tanto, nos defendemos unha visión do sector turístico plural, diversificado, equitativo e non sometido aos intereses dos lobbies ou dos clústeres turísticos que en moitos casos pretenden exercer un monopolio na oferta, evidentemente, de residencias vacacionais. E nos por aí non pasamos. Como digo, hai amplas zonas do noso país onde familias, a título individual, teñen como único mecanismo para ter algúns ingresos no período vacacional, que é no período onde máis ingresos poden ter, ofrecer residencias en réximen de aluguer. Isto nada ten que ver con explotacións turísticas empresarializadas, como son o caso dos apartamentos turísticos. E quero aclarar esta diferencia porque nada ten que ver unha modalidade coa outra, e o decreto, o proxecto, isto sí, o deixa claro. Polo tanto, a eiva fundamental desta proposta é a falla de diálogo e, dende logo, o carácter ambiguo e a visión sesgada que ofrece desta realidade. Nos, polo tanto, imos apoiar esta iniciativa do Grupo Socialista. Creemos que o que se pide é razonable, retire ese proxecto que ainda está en esa fase, inicie ese proceso desde abaixo, en contacto con todos os sectores, e a partir de aí construamos xuntos, digamos, un marco normativo que dé estabilidade, seguridade xurídica e sexa garantista para todas as partes. Máis nada. Gracias, señor Vázquez. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Pombo.
Gracias, presidente. Muy buena tarde, señora.